Así que dentro dun par de días, 40 anos, Carlos? Mala idade, vai haber que empezar a cuidarse. Veña, unha festa rachada. Mira, que raro que Elena non está preparando nada, non? Elena? Elena non sabe nin que existo. Ti sentiches falar dunha festa de aniversario que vai haber ou algo así? Por favor, non lixe os meus oídos con palabras baldeiras, vale? Nin con celebracións mundanas, estamos? Nada, que la vai a ver. Xa me parecía a mí. Pola licencia de Esperanza. Pola licencia. Que licencia, ó. Veña, e a tarta que? Pero que tarta, home. A tarta, non? Nestas festas sempre hai unha tarta. Non, Carlos, non. Eso é nos aniversarios. É que nos saibamos se ninguén está de aniversario aquí, home. Como que non? Veña, e logo todo isto que? É pola licencia do Esperanza. Conseguímolas sen a túa axuda. Así que vaite por aí, anda. Vai frío, porquiño. Miña nai, pasa máis frío que un piollo na cabeza dun calvo, che. E non damos afado, Xa se sabe, non? Se hai botas na terra, mariñeiras na taberna. E que tal a miña rapaza? Calma, chicha o temporal, ó. Oix. Chévere, papito, vente un popa. Mira, Mangui, que se sabe do enterro do cachafeiro, de Eusebio? Eu sei. Aí na loja falaban de que era cousa do consello, eu non sei nada. Pois mira, habrá que facer algo porque din que o tipo non tiña nin cartos, nin familia, nin nada. E os mellores amigos que tiñen serían os peixes, seguramente. Pois máis dun debería estar agradecido por terlle salvado a vida. Polo que eu sei, tivo máis dunha dúcia de naufraxios. O primeiro cando ainda era un neno. Sí. Cachafeiro era boa xente, pero tiño aquele de non falar, Sí, esa... Eu de rapaz pensaba que era mudo, Dixo de verdade, Hola, Petróleo, máis compañía. Que hai? Mira, quería che pedir un favor. Ese é o acordeón do cachafeiro. Gostaríame, se che parece ben, que quedase aquí para que a xente o poida ver e máis poida tocar, se quere. Moi ben, como ti vexes, home, eu... Como ti estabas aprendendo a tocalo con el, vaya, pois... O mellor el, Home, pois que... se o queres deixar aquí, buscame un sitio que mereza, pero non sei se che deixou a ti, mellor que quedes con el, non, Brais? A min aquela metelo na casa. Eu prefiro que estea aquí e que sexa unha cousa de todos. É un detalle moi bonito por a túa parte. Eu penso que Eusebio non estaría de acordo co que estás facendo, Que lá, por qué? Porque se algo caracterizaba a Eusebio era a súa discreción. É que trae que ver a discreción co acordeón. Non hai nada máis elegante que unha despedida discreta. E marcho, que teño que marchar. Moi ben. Hala. Espera, Ismael, que eu teño que falar contigo. Petróleo, mírame polo acordeón. Conta con eso, anímateme. Hala, po. Tamén é... Como é a vida, che? Sargén estaba predestinado, pero prácticamente predestinado a morrer no mar, na súa jamela. Era este home, che, e vai morrer na súa cama, soiño de todo, sen un can, para pajalo en terra. Xa sabes como é, non? Casa o ferreiro, cuítalo de pau. Aló. Papá, mira... Ah, és ti. Que fas?
A ti que te importa? Que traes aí? Ah, preguntei eu primeiro. Eu cheguei primeiro. Sabe lo que é isto? Non. As túas notas de bacharelato. Ese é un documento privado. Ai, Paula, non tes direito, Insuficiente, moi deficiente en inglés. Tíñeme manía don Home, atilado. notable en religión. Dame. Así que copiando en religión, Non. Buah, xa sei o que é isto. Mandaronme a min tamén, a parvada esa dos 15 millóns. Que? Non é unha parvada, é un asunto moi serio, entendes? O de que morra papá? O de que morre papá, non. O de que unha empresa de seguros nos manda unha carta ofrecéndonos 15 millóns pola morte de papá estando vivo. É un erro, Ladis. E ti levanta dai, que como che veña, e saca os pés. Non me... Ai, ven. Paula, Ademais, papá non pode vir, está morto, dio aquí, por outra parte... Que? Que se fose verdade, que... Aquí está. O que? O que estaba buscando, o meu pasaporte. E que con este lío de cambio de despacho non atopo nada. Vas de viaxe, non? Tengo unha teima con guardarme todos os documentos como se fose unha nena. Onde vas de viaxe? E a ti que te importa? A ver, vas a dicir tío da carta ou dixo yo eu? Mellor non lle dixemos nada, non? Para que llemos dar ese disgusto? E ademais xa falou coa aseguradora trae aquí. Que? Non quero, dime ti onde vas de viaxe. Preguntei eu primeiro. Sí, pero eu teño a carpeta que... Ah? É igual, queda con ela. Total, as miñas notas son moi aburridas, porque sí. sempre progresei adecuadamente. Ai, mira ela que lista. Pea chapona. Burro. Medio metro. Burro. Mona. Burro. Pois, que queda aquí o bote pro enterro do cachafeiro, a ver se enchemos con papel e non lle botamos miúdo. E nada, avisado a todo o mundo e que ten que ser xa. Eu dixo que é mellor poñer unha cota, que despois hai xente que non dá. Xa estás tico da cota, Paco. Francisco, a ver canto dá o consello, que... Ti non te preocupes polo consello. Xa falarei eu con Celia. Parece que aínda vexo na súa jamela subiando aquela canción. Sí, señor. La barca de oro. Moito lle gustaba. E ti chegáchelo a ver, Ramona, soy nas verbenas, nas festas que dicían que era un fenómeno que as mulleres co acordeón, ri, ra... Sí, señor, é certo. Ian el e máis Melgacho. Eran inseparables. Sí. Dixíame a avó que onde estaban eles non había lugar para choro nin para bajo a ningunha. Como cambiou todo, non? Si, algo lles tivo que pasar. Dis que eran dous moi amigos que tiveron un lío por asunto de saias. Mira que rifar por unha muller, a can se lle conte. Olliño co que dice terá sido. Olliño que llevou co conto a Concha despois. Mira, entón, a ver, que pasou? Conta. Pois que un namorouse, outro tamén, que sei eu. Como? A ver, namoráronse eles ou eran elas que se namoraron porque eran... Como é? A ver. Xa non me acordo. O único que sei é que Cachafeiro está morto e que temos que pagarlo entero. Oiche, Ramón, e falando deste asunto, ti que tes terreos, por que non vas pensando en montar un tanatorio? Marilín, un tanatorio aquí, toca madeira, che. Un tanatorio en Portosás. Pensas que estou tolo? Bónico. A polas bebidas pro velorio. Aí tes. Lembras tú que dicía Luciano do Sarillo enterrador? Ai, como era, que o noso señor... Non. Eu non quero que morra ninguén, pero que o noso señor dea traballo. Traballo e viño, que era dos que non comían entre bebidas. O cachafeiro díxome, Melgacho, o mar deume de comer toda a vida, e de lei darlle o meu corpo en pajo. Non quero que cando eu morra o mar me bote a débeda á cara e pague inxustos por pecadores. Esa é a miña derradeira vontade, foi o que dixo. Estabas presente cando morreu? Non. Daquela cando cho dixo, entón? Dixo mai uns días no peirao. E como non me avisaches? O mariñeiro, cando sai ao mar, nunca sabe o que vai pescar, señor cura. Daquela non recibiu o viático. Mira, Melgacho, non é cristián botar un corpo ao mar. Eso xa mo dixo. Non pode ser. Xa sei que Eusebio non viña pola igrexa, pero aínda así témolo que enterrar aquí, en sagrado. No seo do mar collemos todos. E no da Santa Igrexa tamén. Sí, pero eso non foi o que pediu el. Pero non comprendes que... Mira, vai falar con Celia, pero vai che dicir o mesmo camín. É que teño que falar con Celia.
Celia é a alcaldesa. E algo terá que dicir o Concello neste asunto, xa. Pola parte da Igrexa, se o noso Señor perdoou a Saulo, como non imos ter misericordia co cachafeiro? Eu teño ido a bodas nas que hai ben menos alcohol do que levaste aquí para o velorio do cachafeiro. E logo quitarei algo. No, por min como se te levas o único. Eu só dixo que levas aquí material para levantar ao morto. Por Deus, muller, que é unha cousa seria. Si, unha cousa ben seria. É o costume, aquí sempre fixemos así. Pois xa costumes que eu non entendo. Mira, como o de Celia, coa teima de que eu tiña que mercar un nicho na prolongación nova do cemiterio. A quen se lle conte. Menos mal que yo quitei da cabeza. Pois mal feito. Esta vez tiña razón. A xente nova non pensades no día de mañán. Eu, por exemplo, estou pensando en facer testamento para deixar todo amañado para cando eu falte. Pois alati. Pero eu non penso malgastar nin un minuto do meu tempo en pensar nesas cousas. Bastante traballo dá ter conta desta vida sen atarefarse con outra. E falando de contas, desas 6.200, desas 6.000. Desas 6.000? Tiñas razón. É alcohol demais para o velorio. Pero non era un costume. Quítame unha de whisky e unha de vermú. Unha cousa son os costumes e outra tirar cos cartos. Está ben, como queiras. Os pitiños saíron moi ben. E Pepita II tamén está moi ben. Agora están dormindo e xa xos ensinarei despois, vale? O malo é esta, que non me come nada. A ver, Roberta, ven aquí, ven. Ven, tía Robertiña, ven. Non come, eu non sei se é porque está celosa ou por tanta finura que ten o aquel que lles vara o piteiro. Home, claro, non tes outra cousa, tamén darlle de comer aí nunha cunca de sarjadelos, neno? Xa, pero ela tampouco é unha rapaciña, hai se sensibilizando un pouco. Aló. Ti que dis que fa jabar isto? Cobro os cartos do seguro ou non os cobro? Ai, se quer regalamos a min, O que tal se pode facer con 15 millóns? Home, xa para empezar, investilos en bolsa, tendo un pouco de vista. Ou tamén, oiches, podo devolvelos e chantarlle un preito á aseguradora por morte virtual de papá. Por morte virtual? Virtual non, virtual. Hai xurisprudencia a maso sobre eso en Idaho. En onde? En onde? En Connecticut. En Connecticut houve un caso similar e a indemnización subiu $1 millón, Millón. Con esa indemnización, eu agarraba, collía e levantaba un jaliñeiro, as galiñas a todo Filispín, con canal cruz, calefacción para os pitiños e todo. Que tú lo estás. Eu o primeiro que facía era mercar un yate, bicho. Mercaba un yate, atracaba en Monte Carlo e veña a pasear tomodes e tenistas. Tomodes para arriba e tenistas para baixo. Tomodes e tenistas. Pero ti... non terás que partir os millóns con tu irmán primeiro? Ainda non estás, siquera. Con Paula, dis, pero... Paula non nos quere que... Temo dito un mundo de veces. Inda hoxe, no despacho de papá, ainda me dixo. Ai, pero logo, Paula estaba hoxe no despacho do teu pai, dis? Sí, fui collelo o pasaporte. O pasaporte, sí. O que fui a collelo os 15 millóns e... Ala vai pola mar abaixo, os topemadres, o yate, todo. Se Paula é incapaz de facer unha cousa así, Ai, sí, incapaz. Ela forma ser. Roberta, é incapaz, dis que... Mira, vou ir falar con meu pai, vale? Vale. Depois xa che vexo depois, vale? Vale. Agora vou coller as galiñas e os pitiños para levar para o pendillo, que aquí non están ben. Ala. Cuidado con as escaleiras, home. Ai, Roberta, cada un que parecen dous. Veña. Ala, para o pendillo. E vos? Ei, ala, despertando, veña. A ver, os pitiños, veña despertando aí. Pepita, salta. Mira, Rosa, que pasou con Melgacho e o cura? Diz que hoxe estiveron falando. Non sabías? Diz que a última vontade do cachafeiro era que o enterraron no mar, que a súa jamel. A min iso de enterrar no mar, que queredes que vos diga? Pareceme raro como un contrasentido. Pois a min pareceme ben bonito. A fundirse coa súa jamela. A súa barquiña de ouro, como lle chamaba, que tanto lle quería, che. E a bojar nela non había quen lle botar a proba por diante. Sí, señor. Que o teu corpo sirva de alimento pros peixes que che deron de comer. Cambería a miña Concha a fundirse ca súa lavadora dándolle de comer a un banco de xurelos, mi medio. Pero meu home, a lavadora deixa entrar a lavadora da maminche.
Tamén o dos enterros é a patena. Teño entendido que os xaponeses, ao chegar a hora de morrer eles, jabeaban todo por un monte arriba, ao chegar ao cabezón do outeiro, collían un cuitelo, meu home, e abrían a barriga con el. Será verdade. Porque ti cada vez que dixen a verdade que hecho un ollo... A India sí que son animaliños. Queiman os corpos, ali queiman a María Santísima nos enterros. Pois miña nai contoume que no Amazonas hai unha tribu que ten o costume de pousar o corpo do defunto nunha balsa e deixan que a leve a corrente. E despois, dependendo da beira do río onde quede pousada a balsa, saben se ese home e esa muller van descansar en paz ou quedan, non sei, penando por toda a eternidade. Mirade, esa vida é a miña muller, Tamén manda carallo para enterrar a un. Aquí témolo da Santa Compaña, pero eu non creo nela, máis fora. A mí o que máis raro me parece é que Eusebio lle pedise precisamente a Melgacho que fose el que non enterrara. É raro por qué? Porque últimamente non se falaban. Claro. Ai, se ti falases cantas historias nos contarías del, non? Papá. Papaiño. Estás morto, non? Como se verían os do seguro? Que profesionalidade, macho. Suicidio con alcohol e barbitúricos, debe ser. Mentres escribía o Novo Testamento. Non pode ser. Non pode ser, non me deixa nada. É igual, papá. Papaiño. Ainda estás quente. Non quero que morra, non quero os cartos, nin os 15 millóns, nin nada, papá. Eu quero que... Cartos? Que cartos? Que 15 millóns? Ah, estás ti aí. Susto me deches, Trae para aquí. Estás vivo, non? Pois claro que estou vivo, que esperabas? Buitre! Esperaba que me deixades algo máis no testamento, a verdade, papá. É só un borrador. E ti non tiñas que ler. Eu só lín a primeira folla, Só hai unha. É a que viñas. A che botaron a man co das botellas para leválas a casa, non? Non son para a casa, son pro velorio do Cachafeiro. E non compraches nada de limón? Non. Ven aquí. Ladislao, quero que me prometas unha cousa. Prometido. Espera saber que é, non? Vale, vale. Cando eu falte, quero un enterro como é debido. Non quero que me pase como o Cachafeiro, que non ten onde caer morto. Pero ti vas ir ao panteón onde está mamá, non? Non é para onde, é como. Ah, como? Se queres, fajo un enterro así tipo Nova Orleans, con un cadila branco e xente cantando e tal. Quero unha cousa como é debido. Vale, mira, facemos así. Ti vas de corpo presente, baixo palio, E entón, uns gaiteiros tocando o antigo hino do Reino de Galicia. Charampa, pola Avenida da Mariña, todo pa diante, maioretes, atrás... Che. Non te pases. Quero unha cousa sinxela. Unhas coroas, unhas novenas, un grupo de choronas pajadas para que me choren detrás do cadaleito. Clásico. E, sobre todo, que lle poñan o meu nome a unha rúa da vila. Moi ben, papá, conta con eso, Vai, hai que levar as botellas ao velorio. Lévalas ti, non? Eu, papá... Eu de mil amores, ben o sabes, pero eu teño da... Ai, o da asiática, mira, Que ruína de fillo, deixas, quizás levo eu. Vale, e compras algo de limón, sí? O mar deume de comer toda a vida. E é de lei darlle o meu corpo en pajo. Non quero que cando eu morra o mar me bote a cara a débeda e paguen xustos por pecadores. Esa é a miña derradeira vontade. Pero, Melgachiño, non ves que non pode ser? Sobre todo agora que estamos coa ampliación do cemiterio. Porque empeza un e despois veña ala, todos ao mar. Entón, que facemos cos nichos novos? Comémonos ou que? Che, ademais, acabo de traer os planos. Ah, sí, mira. Mira que bonitos. Mira. E vai propaganda nos querías facer. Ti no ti, non? Eusebio, que en paz descanse. Melgacho, ademais, pensa que é aquel dito que di o mar a madeira e os osos a terra. Ves, aí estes. Oi, é porque non vas falar co boticario a ver que é un encargado da saúde local e aí o contas.
Pero vexo moi difícil, xa te aviso. Quero chamar desde aquí. Non, xa vou eu para ali. Así de paso tamén lle pido unhas pastillas para a cabeza. E logo estás mal, doiche. Doi. Debos escuitar. Estas son as 40. O terceiro cante xa, colle. Caéndoche das mans así calquera, meu home, así calquera. Ai, sí, non é tela, xa xojalas. A mí non me toques, Papito, Que? cando acabes de perder, a ver se me axudas un pouco, non? Porque teño cousas que facer, que senón... Que senón ainda perdías outra. Que tal un chinchimoni cun campeón da Costa da Morte, O campeón non contedes que ten un lotazo de cousas que facer, cousas de todo tipo. Xogo cheo, Junior. Pero aquí apostando, que a clase non son de balde. Home, vale, pois, que tal 15 millóns? Como? 15 millóns? Eso é moita plata, chico. E de onde vas quitar ti 15 millóns o vidiño ainda por riba para perder os que ocurrió a ver? Ois, mira, como non sexa da herdanza do pai, Ai, fixo testamento lá, Ramonás. Dale eso. Quedaba ali poñendo todo o meu nome, chaval. Bueno, carallo, polo ojo daquela aposta 30. Anche de sobrar a jodelos. Che, xa pensaches como lle vas limpar o forro, A que matar a que? Ela, a Paula, máis a teu pai, hai que liquidalos, meu. Eu non vou vivir sempre, tens que coller un asasino de encarga, che. Un asasino de encarga liquidalos. Eu xa fui un asasino de encarga. Acordadevos de Kennedy. Kennedy foi a dalas e levouna, xa lle metín dúas na cachola. Pim, pim. Ela, debíame cartos de bater de tías. E ainda por riba, estaba enrollado con unha rapaza que me É gustaba. verdade que esta tarde viñeron dous tipos da CIA, verdade? Preguntando por... Ai, non sería polo de Couto? Penso que sí, Pero da CIA ou paramilitar, No, lindiña, non que da ti CIA, sempre te da No, confundes. pero de eso nada. Aquí sei que fulminar a Couto, que sexa alguén da casa, por que non me mollo, Eu non quero follón. Vale, eu marcho, que teño cousas que facer. Por exemplo, gastar 15 millóns nun sitio onde polo menos despachen. Parece mentira en ti, Belinda, en ti. Pero si era unha broma, la de Preto, que están os paramilitares en Porto Sás. Vete pa Europa, che. Non quero que cando eu falte o mar me bote a débeda á cara e paguen xustos por pecadores. Esa é a miña derradeira vontade. Que quere que faga eu, señor Melgacho? Pois que me diga o que hai que facer para levar o cachafeiro ao mar e botalo ali. Mais nada. Mais nada? Nada menos, diría eu. É que... Pode-me axudar ou non pode? Mire, eu non podo. A ver se o boticario que... Xa falei co boticario, mandoume a vostede. E a alcaldesa? Tamén falei coa alcaldesa e mandoume ao boticario, por certo, con dor de cabeza. E ainda lle dói? Non. O que eu quero é facer o que teño que facer. Pois a ver se o xuiz... Primeiro o cura. Despois a alcaldesa, despois o boticario, vostede e agora o xuiz. O que eu penso é que aquí todo o mundo está lavando as mans. Non o dirá por min, Digo por todos. Pódese. Non se pode. Pódese, pero non queren. E se non queren, non se pode. Así que non se pode. Pero quen andaría aquí? Estes fillos meus van a acabar comigo. Esta foto... Mira ti onde estaba. Ai, que tempos, Ramón. O meu primeiro barco. E que tería eu aquí? Tería a idade de Pauliña, non tiña máis. Que tempos. E pensar que lle quería chamar Oselia. Daquela non había quen pudese contigo, Ramón. O fútbol, os negocios... Mírame agora facendo testamento. Como pasa o tempo. Casas, tes fillos, traballas, e veste facendo testamento. A ver onde ia. Obxetos persoais repartidos entre os dous. A ver. As fincas tamén. A casa grande... Ladislao non creo que marche.
Pero Pauliña seguro que a cuidaría ben. Sí, xa veremos. E os negocios... A quen raio lle deixo eu os negocios? Un non sabe e a outra non quere. En fin, vou ao velorio e logo xa veremos. Esa é a miña derradeira vontade, fui o que dixo. Por eso quero ver o xuiz. Xa, Melgacho, pero o xuiz neste momento está ocupado. Pasa algo, Pitusa? Hola, Melgacho. Hola. Sí, pasa que Melgacho quería saber se se pode enterrar no mar o cadáver do cachafeiro. Quen? Eusebio, o cachafeiro. O mariñeiro xubilado que morreu onte. Polo visto deixou dito que quería que o enterraran así. Polo visto non, díxomo el mesmo hai uns días. Pois... non sei que lle diga, a verdade. Tería que consultar a xurisprudencia ou facer un par de chamadas. Podes ou non se pode? É que as cousas non son tan sinxelas, Melgacho. Antes deso farían falta probas documentais de que esa foi a derradeira vontade do defunto, entendes? Claro, un testamento hológrafo, unha acta notarial, o que sei. Ela non chega coa miña palabra. Home, pero a min abonda, sí. Para min tamén, pero... Pero que? Que a lei é a lei e non a podemos cambiar ao noso antollo. Daquela non se pode, non? Por que non vai falar co cura? Co cura! Que fale co cura! Eu sei con quen teño que falar. Que fale co cura, di. Está ben. Eu xa fixen o que tiña que facer. Agora morra o conto e chovan fanecas e arreato. Salvador... Aquí está Recife. Marabá. Que lonxe de Sao Paulo. Sao Paulo, como a min. Paula! Ti que farías se tiveses 15 Ir a un millóns? sitio onde non estiveses ti, que susto me deches. Perdón. A Brasil? Pois sí. Home, Brasil ten que ser moito, Aquelas garotas, aquelas praias, Non, eu iría a selva. Home, a selva, aquelas pirañas, aqueles xíbaros reducindo as cabezas, mima. Aquelas tribos necesitadas de axuda tamén. Claro, e ti de misioneira por ali, encantada da vida, que Pois sí? sí. Sí, xa. Xa sei, se tivese 15 millóns, doaríaos para axudas humanitarias no Amazonas. Ti eres parva. E que gañes con iso? Como que quejaño? Pois primeiro quedar tranquila. E segundo, non sei se sabes que hai organizacións que poñen o nome do doante á comunidade ou proxecto. O nome do doante? Sí. Está ben, ves? Comunidade indígena Ladislao Couto, ali cun terreo para poñer un chalé, ou un duplex, non, mellor un chalé, con piscina. Con piscina ben do río, non? Non, con piscina sí, que hai pirañas. Con piscina. Xa me gustaría vivir nun sitio así. Un chalé con piscina, claro, non? Non, no Amazonas. Pero, nena, no Amazonas non hai, non hai caixeiros, nin internet, nin nada, Pois por eso mesmo. Estarías disposto a ir ali e renunciar a todo, non? Sí. A todo, a todo? Sí. Eso dilo coa boca pequena. Os 15 minutos estabas aquí reclamar a tu herdanza, que non? Sabes que non me importan os cartos. Es que han de dicilo pola radio, Paula? Ou de poñelo por escrito? Son. A ver, un papel. Teño aquí. Espera aí. Non, isto non. Non, espera. Perdón. Toma, aí tes. Punta aí. A ver. Eu, Paula Couto, comprométome a renunciar a miña herdanza a cambio de que meu irmán Ladislao Couto se comprometa... A ver, como poñemos? A ver, eu... Eso pasa a Melgacho por non facelo estilo furtivo. É Baristo. E non a cousa ver isto como é aquel do estilo furtivo lá. O estilo furtivo é... furtivo para o legal, Eu refiro-me a que a última vontade dun home non a pode cambiar nin a lei da lei, nin a lei do cura, entendes? Meu pai. O velliño que? Non encontras, claro. Que pasa? Pasa que como haxe un control de alcoholemia o vella, rompelle o maquinillo a toda a Garda Civil de Tráfico. Si, que vos estades bebendo auga. Eu sí. Pero falando de Melgacho, desde logo, mire que é comprometido. Fala con todas as autoridades da vila para que se cumpra a última vontade de Cachafeiro, Pois co falador que era o cachafeiro, como non lle explicara por xestos... Ou por morse. Chapapote, mira.
Baleira, coñéchela. Morse. O morse inventei non é prácticamente. O té de taza inventei non é. Xa que falades aí do aquel de Melgacho. Pitusiña, habería que falar con el porque a teima que ten do afundimento ese, do enterro baixo mar, eso pode lle traer problemas legais ou non é. Arríscase a que o sancionen cunha multa importante. Ou que o metan ao cárcere. Ao cárcere? Home, claro, por parvo. Estou moi listo, bichicoma. Deixa o acordeón, home, que ainda vas a maquisar de Non todo. me sujetedes, é que vou polo bruxo ao almacén. Que? Xa estaba preocupado. Toma, Chaves. Onde está o coche? Está ali a porta da Brina de Brecha, non é? Que tal fui, prenda? Ven, Va, ya sabes cómo son va. estas cosas, papi. Veña, toma algo quente. Vai por ti, cachafeiro. Levo un coche, che. Ai, pois, en coche non, que ti non conduces e non tes carnet. Pero ti non tes carné de acordeón, pousa o acordeón. Ímonos tamén, Evaristo. A ver se eses van quedar polo camiño. Estamos unha man. Ainda se lle vai gripar a máquina. Haberá que levar algo del piste, porque a noite vai ser longa e fría, como a morte, carallo. Ha de haber algo. Algo sí, pero se acaso levamos tamén algo. Non fai mal, ó. Echa mejor rión e bótame trigo. Veña, pasa. Vamos, veña. Veña, pasa. Axenda. Que faz ti aquí estas horas? Nada, de que vin luz e entrei. E que queres? Celia, é un supoñer, Se ti tiveses cartos e fillos... Vaya, se fose ti. É un supoñer, muller. Se ti tiveses cartos e fillos, que terías na cabeza a hora de facer o testamento? Que soiño tes que estar, Ramón, para facerme esa pregunta a min. Tampouco ti estás moi acompañada, que digamos. Sí, pero eu estou soa porque quero. E ti, porque non che queda máis remedio. Tes razón. Ti que farías, Celia? Que queres que che diga? É difícil. Pero dime a verdade, dime o que pensas. O que penso? Pois que estaría como a ti. En fin, teño unha mala noticia que che dar. Tes que cambiar de sitio o panteón familiar. O que, Coa ampliación do cemiterio temos que facer reestruturación de nichos. Así que vai pensando en cambiar o panteón. E tiveches que esperar un momento como este para dicirmo. Penso o que queiras. Pero se non o cambias ti, teremos que cambiarnos e non vai ser do mesmo xeito. É incrible que teñas tanto veleno dentro. Teño moito que facer e quero ir a vela. Boas noites. Tamén quero ir a vela eu. A ver se me animo. E espero que non vayas á mesma hora que a min. Non te preocupes, así o farei. E fecha a porta, por favor. Serás lurpia. É boa verdade. Mellor soa que mal acompañada. Pois eu agarro un pouquiño os percebes e depois xe te traio o almorzo, vale? Ui, Evaristo, os teus pouquiños xa os coñezo eu. Tras queixa de min. Non, o que teña é sono. Pois imos tomar un café, veña. Ai, non podo. Debe de estar a punto de chegar o xuiz. O xuiz? O xuiz ainda quedaba onte no velorio cando non fomos nós, Tens razón. Xa podía coller a mañán libre. E nós tamén. Ti, dijo, vaya. Bos días. Bos días. Bos días. Home, que agina a delincuencia toda, meu. Pitusa, fago favor, chame o petróleo para que nos traigan uns cafés, Moi ben. Deixa, Pitusa. Xa vou. E quererá un café con jotas, eminencias, es? Evaristo. O que, home, o que? Estás ti. Paula, eu estou fatal, sabes? Vai ao médico. Xa fun, pero non estaba,
Eu debo estar somatizando algo ou algo... Ti non sei te somatizado. A ver, que che pasa agora? Que en serio, mira. Mira, non teño pulso, toca aí. Ves? Non teño. E máis non respiro ben, Fai favor, chama a papá porque estas igual van ser as miñas derradeiras palabras xa. Papá non está. Pero se queres, aquí teño a grabadora. E onde vai o vello? Fui ao cemiterio, creo que hai que cambiar o panteón de sitio. Deso nada. E máis, que o amplíen que vou para lá xa, Veña, non dixas parvadas, non empeces, E agora escuita que teño algo importante que dicir. Se é polo da herdanza, tranquila, Non é polo da herdanza, rachamos os escuita, papéis é que que asinamos, marcho. non hai problema. Ademais, É que marcho. eu contigo non me portei ben, Paula, É a verdade, eu non... É unha maleta. Que fai aquí unha maleta? Estou dicindo, marcho. Para onde? Pro Brasil. Con Ismael a unha aldea no Amazonas. E sabe o papá? Non, dillo ti, vale. Minhas despedidas. Non podo. Ti gardame o segredo, eu gardo o teu, o das cartas do seguro. Así que con Moreno. É por que así de súpeto? E por que non? Cuida de papá, vale? E cando te escriba, contéstame. Prometido? Sí. Bueno, xa que marchas, Paula, eu... Hai algo que sempre che quixen preguntar e nunca fun quen. Claro, que queiras. Podo. É unha parvada, pero é en confianza, non? O que din dos negros de... É verdade, Paula, E ainda che vou botar en falta. Muller, non te poñas así, non? Sejamos sinceros. Lindiña, liquidamos o café todo onte. Creo que queda algo no almacén. Vou mirar. Entre o do cachafeiro e o temporal que non amaina, xa non sei cantos levo. Hai un complot. Melgacho, van por ti, É máis por todos nós, claro. Pois non está nada mal. Liquidamos o café todo, pero polo menos temos un complot aquí en Portosar. Non é, Melgacho? Che papote, están todos ali no xulgado, Todos que hagan? O xuízo, o médico, a alcaldesa, o cura, a delincuencia toda, Manjui. Ainda por riba queren café. Pois se queren café, esa cousa vai en serio. A estes xa enchufaron de recadeiro. Non hai como estar a ben calei, Olliño co que dis, Que eu sempre tive un bo aquel calei. Home, agora tes aquele un pouco máis íntimo, non? Dixo ela, home. E logo ti, quen che enchufou no Consello, Mariquiña? Que vas polo rejo de chegar antes que ninguén. Verá, que carallo pasa no xulgado, che? Melgacho, ti onte fostes falar con todos eses, non? Marearonche a cabeza de vez, non? Pois agora estánche poñendo podre. Non che zumban os oídos. Tamén deben estar falando mal de min, que zumbanme de moito carallo, A ti zumbanche porque tes unha resaca campal, idiota. A min preocúpame o que dixe o Pituza das multas. Eu o único que dixo é que a burocracia non pode impedir que se cumpran as vontades dos mortos, e punto. Nin dos vivos, que somos máis. O que dixo é que temos pouco tempo, hai que tomar unha decisión. A ver, Melgacho, que? Imos a por eles? Deixa de estar para Melgacho. Deixa de estar en paz. A ver, non podedes esperar a ver o que pasa. Os que están reunidos non son o inimigo. É Celia, é Carlos, é Anselmo... Aí non, Imoslle preguntar a Melgacho. Melgacho, os que están reunidos son amigos ou inimigos? Inimigos, Pois daquela, imos, afogámolo no cachafeiro, digo, enterrámolo ao estilo furtivo. Eu por min vale. Por min tamén, aínda que o diga ese. Veña, Curriolo, imos ti máis eu e remolcámolo co casador e o carallo. Melgachiño, e ti que dis, home? Digo que... cando chega o mal momento, sábese ben quen é mariñeiro. E tranquilos, que o temporal ha de amainar para recibir o cachafeiro. Veña, Manjoi. Cara sido, veña, que pechamos o bar. Os teus fillos non che esquecen.
sempre no noso corazón. Os teus fillos. A fin de contas, por moi malos que me saísen, os únicos que me han lembrar han ser os meus fillos. Vaya, pois isto xa está. Chegáramos alá e... Remos a cadoira e listo, xa vai alasado por fondo. E que se houbera vento quedaba mellor. Digo, non sei, Edu, non sei, che. Vento, fortuna e muller logo mudan. Que? Que esperas? Que che conte o mesmo que aos demais? Eu estou aquí, non estou me agacho. Non ten nada que me contar. Hai cousas que é mellor non explicar. Ven, home, arreando. Tarde mal e arrastro. Era grande o café. Tarde mal e arrastro, meu home. Eu prácticamente tiña que levar 2 consellerías. Sabes como che digo, non? A ver, que queredes? Que este home estea esperando aí toda a vida? A ver, home, moverse. Peñón. Arriádelo. Papá, estás vivo, menos mal. Meu filliño, ven aos meus brazos. Xa vexo que non vos esquecedes de min. Non, eu pasei toda a noite sen dormir pensando en ti. Mira, teño que che dicir unha cousa, papá. Non, primeiro tesme que escuitar ti a mí. Tendesme que perdoar que desconfiara de vos, pero xa vexo que sodes os únicos que non mides esquecer. Agora mesmo vou facer o testamento. A metade para cada un, como ten que ser. Perdoadesme. Non, primeiro perdóame ti a min, vale? Non, ti a min. Non, primeiro ti a min, papá, Non, perdóame ti a min. Non, papá, tes que me perdoar ti primeiro a min, vale? Ti primeiro a min e punto. Bueno, vale, veña, perdóche. Mira, é que chegou esa carta é do seguro. Mira ti que parvada que pensaron que ías morrer e ían pagar 15 millóns e ia quedar eu con eles, papá. Como que ia morrer? Como que 15 millóns? Se o meu seguro é de 30. 30? 30 lavasadas que ides levar. Ramón Couto non está morto. Ramón Couto está vivo e moi vivo. E vouno demostrar. Xa, é que tamén che tiña que dicir outra cousa, porque Paula... Paula tamén vai saber que estou vivo. E por escrito. Que por escrito as cousas quedan. Xa, pero que Paula, papá... Cala! Ides ver vos, os do seguro. E a bruxa de Celia, quen é Ramón Couto. Boitres. Papá... Xa che levo eu, papá? Mamá, como lle dixo que Paula marchou a Brasil con Ismael? Xa lle dixo a tía Rosa que che limpo un pouco o panteón tamén. Papá, esperai! A ver, señor xuiz, vostede non o quere procesar, non? Muller, é que me gacho... Pero sente, Celia, sente. Non quero, gracias. E vostede, señor cura, descomungar tampouco, non? Muller, se Deus noso señor perdoou, non vou perdoar eu. Pero senta, por Deus. Estou ben así. Gracias. E ti, Anselmo, tampouco queres denunciar, claro. Eu? Non, pero fai o favor de sentar, Celia. Dalle co sentar. Ben, pois o que doeu. Eu tampouco quero, e non é por perder votos. Pero é que... Xa. Se me permiten expresar o sentir popular nesta reunión, quero lembrar o respeto que inspiran as palabras de Melgacho nesta vila. Non fai falta, Pitusa. Sí que fai falta. E sento dunha vez, Celia, que me está poñendo nerviosa. Creo que teña solución. Sendo como é un asunto de augas territoriais, o lóxico é que se ocupa a Mariña. Non, señor xuiz. Sí, claro, sí. O lóxico é que se ocupa a Mariña no caso de que saiba do asunto. Pero se non o sabe porque ninguén llo di...
Ou moito me equivoco ou esta tarde imos ter todos tanto que facer que ninguén se vai preocupar do que faga ou deixe de facer Melgacho. Non lles parece? Pois, agora que o dis, esta tarde teño cita cunha chea de visitadores médicos. Así que marcho, Bos días. Bos días. Pois, casualmente, eu teño unha morea de correspondencia atrasada co bispado. Bos días. Bos días. Nós estamos co censo, que é un quebracabezas. Está lojiño. Eu tamén, claro, que... Bueno, non sei, a ver, Pitos, a que temos atrasado por aí? O sentidiño, señor xuiz. Aquí o que temos atrasado é o sentidiño. E cando vas poder vir? É que te boto moito de menos. Eu non podo. Iria, que ten exames. Andrés, podes me chamar pola noite? Sí, eu tamén. Ata logo. Ajá, gastando cartos do erario público, Penso, Ramón, que todos son da súa condición. Veño falar con Celia. Ai, ti tamén? Pois xa somos dous. Sí, pero eu veño falar de cousas serias. Ai, sí, que eu voulle dicir a ver que tal me queda permanente. Pois quédache ben. Sí. Onde se meteu Celia? No xulgado. Está no xulgado reunida. No xulgado? Sí. Iso cheira-me a complot. Non sabe a razón que tes. Que dixeches? Que mira quen se ven ali. Papá, son eu, papá. Mira, papá, se queres desérdame, vale? Pero fálame, non dime algo, vale? Cala, choromicas. Me dixi algo cariñoso, papá. Va. Ramón, pero, mire, eu non me quero meter a vosa vida, pero... Pois logo non te metas, e cala a boca. E a ti xa che dixen que non che quería ver diante, entendido? Sí. Oi, che espera, non me dixecha que viñas. Tanto ten. Que desgracia de fillo. Pero, miño, Veró, que pasou? Quéreme deserdar, María. Sí. Pero ti non dixeres que non che importaba. Sí, pero sí que me importa, sabes? Sí. Ai. Ojalá me vaya permanente. Ai, perdón. Esto sí que vou botar de menos, A parede. Non, a radio. Non sabe o traballo que nos custou montar todo isto, tío. Perdón, Brais, xa sei que tens que empezar o programa, xa marchamos. Paula, aquí non hai presa. Oiches, por que non faste o programa hoxe? Eu? Claro. E logo non foches ti a fundadora da emisora. Que mellor despedida da radio máis da vila que con programa. Senta. Pero que así Paula, sempre para... veña, que Senta. estás desesando. Dille que Que das senta. cosas e da xente que nos importa hai que se despedir dando a cara. Non si, Brais. Dilo pola conto ese que temos, non? Sí, polo do petróleo. Ah, mira que era. Querías caquearse para tomarlle un ano petróleo. O petróleo vou, pero non vou por largar, Veña, tedes unha oriña. A triunfar. Aló, amigos. Ala, vou. Hola, Portosás. En fin, hola e adeus. Porque hoxe é día de despedidas. Si, xa sei que as despedidas non lle gustan a ninguén. Pero hai que facelas, que remedio. A quen lle gusta despedirse dos amigos? Das paisaxes, do mar. Pero isto non é un adeus, é un atalojo. Porque sempre vai haber algo de min aquí con vos. Pasa, sei que estás aí. Que pases. Ven aquí. Non che vou tirar das orellas. Senta aí. Que sentes? Tes 37 anos. Levo 37 anos dicíndoche o mesmo. E non fago bo de ti. E non repita o que eu digo. Fillo, como me puideches facer isto? Negociar a morte do teu pai. E todo por 15 miserables millóns de pesetas. Por esta vez perdóoche. Pero é a última, Veña, damos cartos e morro o conto. Porque os tes, non?
Non me digas que os gastaches. Gastache los 15 millos. Fora! Fora! Vai buscar a tua irmán, que veña aquí. Ela vai ser a miña herdeira universal. Onde vas? Pasa e pecha a porta. Eso que é? A esquela de Eusebio, non? Porque fuches á misa, non? Sí, non, sí e non. Que é iso de si e non? A misa non fun, pero sí, é a esquela de Eusebio, pero xa levo para casa, vale? Traca, dama. Dama. Papá, Paula marchou pro Amazonas con Ismael. Eu volvo dentro duns días, Ladislao. Isto que é? Pois eso, que Paula marchou con Ismael a vivir cunha tribu do Amazonas e dixo que che quería moito e que non te enfadases con ela. Como que non me enfadases? E dixo tamén que non te enfadases comigo, porque eu xa sabía que te ias enfadar comigo e por eso marchaba a vivir con tía Rosa uns días. Marchas para non dar a cara, non? Serás alcalde do Amazonas, dixo tamén, serás alcalde do Amazonas, dixo. Como que alcalde? Si, do Amazonas todo non é dunha parte boa. Quen quere ser alcalde? E é un cacho bo. Algo así como Portosás ou... Máis, papá, máis como 100 veces Portosás, E dixo eu... no mesmo Amazonas ou nas aforas? É excéntrico de todo, e ten unhas vistas... Un río hai ali, papá. Un río. Mírate. Ainda lle vou dar nos fusiños a bruxa de Celia. E podemos trasladar o panteón, papá. Ou facelo ali pedra. É madeira. A que queira ser barata, ademais, Sí, pero... Paula debiu-me dicir que marchaba, As cousas non se fan así. Xa. Ramón Couto, alcalde do Amazonas. É que teño que facer? Nada, xa quedei con Paula e que os cartos do seguro xa eran para eso. Fixeches eso por mí? Ben, filliño. Nada, xa está claro. A metade para cada un no testamento. E non se fale máis. 60% para mí, non, papá? Sí. Mira, e agora que facemos cos cartos, Van para debaixo do colchón. Deixa estar. Justo me escuitaba esta canción. Traeme o tazo de bons recordos. Pois a mí lémbrame que algúns podían facer a vista gorda cando imos ao percebe. A vista gorda xa fai a túa santa co teu percebe. Oiche, Paco, logo... Francisco. Vai. Logo non estás en veda ou... Eu sempre estou en comida para Concha. E vos, ollo, que estes días sabelo que atopades nos tramallos. Serás animal tarasido.
Se ainda está o cachafeiro, como a quen di, de corpo presente. Home, falando de corpos presentes, mira que me... Hola. Hola. Ladies and gentlemen, con vostedes o alcalde dunhas aldeas máis importantes do Amazonas. Oi, Ramón, sei que houbo onte unha reunión de xíbaros para facerche unha moción de censura. Cacarixade, pero mira, 10 veces a extensión de Portosás. Pero mira, e logo, estando legalmente morto, como vas tomar posesión? É certo, non mas. Porque eu vai escuitar a falar de alcaldes fantasmas no noso país, que a velos sainos, Pero así de corpo presente nunca viron, Melgacho, fui moi valente o que fixeches. Eu non fixen nada. Sí. O cachafeiro está onde ten que estar. No mar. Eu só quería cumprir a derradeira vontade dun amigo.